Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladeiro. Comezamos, como facemos sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. A nosa primeira parada é hoxe o Parlamento de Galicia, como sempre que hai sesión de control ao Goberno. Unha vez máis, houbo algarada, houbo tensión, houbo algún insulto e unha vez máis desta volta por parte de AGE houbo preguntas ao presidente da Xunta sobre a súa relación con Marcial Dorado. Logo falaremos do que se dixo na Cámara, tamén do chamamento que facía Feijóo ao PSDG para dialogar sobre cuestións pendentes, como por exemplo a reducción do número de deputados de 75 a 61 que o PP quere aprobar este ano. Outro protagonista da xornada é o alcalde de Lugo. López Orozco di que é vítima dunha infamia tras as informacións publicadas que din que recibía subornos por parte da empresa concesionaria da grúa na cidade de Lugo. E hai outra cuestión da que queremos falar, ese tira e afrouxa entre o Goberno e as comunidades autónomas a conta do déficit público. Cataluña insiste en pedir unha marxe maior, argumentando que tamén fixo os maiores axustes, e Galicia di, como outras, que o Goberno que ten que facer é recompensar as autonomías que si fixeron os deberes. Son cuestións, estas e algunha outra, das que imos falar hoxe cos nosos convidados, a profesora da Universidade de Santiago, Marisa del Río. Que tal, Marisa? Hola, que tal? Benvida un día máis. O abogado Javier Sánchez Agustilo. Hola, Javier. Hola, que tal? Benvido. E o xornalista Luis Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luis? Moi ben. Benvido un día máis. Bueno, pois de novo falamos dun pleno bronco no Parlamento de Galicia. Tocáballe hoxe a Feijóo responder as preguntas dos grupos da oposición e tocáballe de novo a Xosé Manuel Beiras por a nota de cor, así entre aspas, pois con algunha descripción de Feijóo que non foi recollida polo micrófono, pero sí que sorprendeu, non? Hoxe dicía, chamaba o chulo de barra americana, non? Por ser exactos. Bueno, AGE volvía a preguntar pola reelección de Feijóo cas empresas, con Marcial Dorado e a reacción da Xunta cas empresas de Marcial Dorado. Dicía Feijóo que non hai expedientes anteriores ao 2003, porque así se establece por lei, e dicía tamén que AGE é responsable da situación política que vive Galicia pola crispación, unha situación pola que el pedía desculpas. Imos recuperar ese momento, logo comentamos na mesa. Eu si me vou a desculpar, e me vou a desculpar por a situación política que está vivindo Galicia como consecuencia da súa coalición electoral. Da súa coalición electoral, señoría. Se pode falar co BNG, se pode falar co Partido Socialista Obreiro Español, pero o que é imposible é falar con aqueles que non queren máis que violencia, agresividade e puñetazos. Señoría, con eses non se pode falar. Recoñeza que mentiu diante desta Cámara. E falando de contratos, señor presidente, vainos a entregar a Alternativa Galega de Esquerda os contratos suscritos presuntamente con esa trama empresarial que vostede tamén coñece, que pertencían a Marcial Dorado. Porque, mire, isto que lle entregou a esta voceira, isto é unha vergonza. Fíxese, señoría, como non solamente non temos nada que ocultar, senón que, podendo contestar, non existen expedientes anteriores ao 2003 conforme a lei, e estou plantexando todos os pagos dende o ano 93, 20 anos despois. Pois un pequeno resumo da sesión de control ao Goberno, un pouco do tipo do que estamos afeitos xa nos últimos tempos, non? Supoño que nada novo baixo o sol, Luís, logo do que vimos vendo, non? Nas últimas semanas, digo, nos últimos meses. Sí, eu creo que vai ser, xa o dixemos aquí algunhas veces, que foi a tónica desde que comenzou esta legislatura por parte da Alternativa Galega de Esquerdas, e que vai ser a tónica no que resta de legislatura, que ainda son casi 3 anos e medio. Vai a ser eso, e Beiras hoxe volveu a ser, non se saiu, creo que foi eso tamén en noticia, que non abandonase o pleno, pero deu titular tamén, aínda que non nos recolleron os micrófonos, non? Si, non deixou de ser protagonista cos seus xestos e as súas comentarios en voz baixa ou semibaixa, e algún como que acabas de relatar ti, pois que tamén foi recollido e que se escoitou, creo que perfectamente por algúns. Entón, lamentablemente, eu creo que vai a ser eso, e o malo é que, aparte de que é estéticamente, eu creo que non se debería permitir
ou non debería ocurrir nun parlamento dun país avanzado, dun país europeo como é Galicia, e en Galicia estamos sufrindo, parece o parlamento, a min cando vexo isto, pois o de Venezuela, o de, non sei, Ucrania, algúns de Corea, por aí, e estamos, eu creo que, nunha situación que é moi grave por todas as outras cuestións e non se tratan. E hoxe a noticia nos medios de comunicación vai a ser esta, son as fotos, son as imaxes, son os insultos que ni siquiera se din na tribuna, senón por ali. E eu creo que é un panorama, eso que vai a seguir lamentablemente durante moito tempo e que non axuda a nada. Eu creo que nin siquiera o propio Ague nin o propio Beiras isto lle vai a favorecer. A larga neste momento quizás sí, porque é o protagonista, pero a larga eu creo que tampouco lle vai a beneficiar ao seu grupo e menos e ao resto da oposición que sigue pois desaparecida casi, desaparecida polo seu protagonismo desmadrado. Compartides o análise que fai Luís, Marisa e Javier? A ver, Marisa. Sí, bueno, xa temos tamén falado deste asunto aquí na mesa, sí, non? Contigo, con Javier tamén, non? Luís e con Javier e contigo, por suposto. Eu penso mesmo que pensaba daquela e agora, pois, con máis razón todavía, porque, bueno, pois se ve que estas actitudes se repiten. Eu creo que non se lle fai ningún favor a Galicia nin ao Parlamento galego, que tiña que figurar ante nós como unha institución seria, servir un pouco, son os nosos representantes de todos os galegos e teñan que servir un pouco como exemplo, estar preocupados do que teñen que estar neste momento actual, que non é precisamente eses dimes e diretes, esa situación de maledicencia, maleducación uns con outros. É certo que a nota discordante basicamente ven dun lado, pero é verdade que o tono xeral deixa moito que desear en todos os sentidos. Tamén por parte do PP, queres dicir? Sí, tampouco veñen a conto tantos perdóns e tanto centrarse. Eu creo que canto máis escapáramos deste debate, non do tema, senón do tono agresivo do debate, moito mellor para todos. É dicir, que a min de pequena xa me decían, dos non riñen se un non quere, non? Pois entendo que tamén hai unha certa postura da oposición de tirarlle do xenio ou de facerlle excesivo caso ao señor Beiras, que é, pois, é verdade que é o protagonista destes debates. Eu non sei se iso é rentable para eles ou para el, non o sei, como decía Luís, ao curto prazo ou mellor sí, non o sei. Hai un refrán que di que falen de ti ainda que sexa mal. Eu non creo nel, eu creo que se van falar mal é moito mellor que non falen de ti, pero que agora mesmo mellor nesta situación de crispación que vive a ciudadanía, o mellor non falan mal, porque este tipo de comentarios nese tono responden un pouco ao que se está a sentir na rúa, pero non creo que o Parlamento debera reforzar eso que se está a sentir na rúa, e tampouco lle responsabilizo da crispación da sociedade como fai o presidente da Xunta, porque creo que a crispación da sociedade ten motivos de sobra para se producir, pero sí que é certo que deberían amainar un pouco o temporal todos dende o Parlamento de Galicia, que, como digo, son os representantes dos galegos. A ver, Javier. Pois a verdade é que coincido plenamente, xa falamos moito sobre este asunto. No Parlamento agora se está vociferando máis que falando, e probablemente vociferando máis que dialogando. Na anterior etapa se tiña posto ali diálogo fora, había un cartel que poñía diálogo, non? Cando se retirou ese diálogo, pois parece que rematou tamén un pouco a cordura dos parlamentarios, sobre todo algún parlamentario, non? Creo que Beiras está facendo a súa propia campaña, non? Dentro dunha campaña xeral da esquerda de Ague, non? Que evidentemente, moi probablemente lle beneficie, non? Porque eles mesmos están aglutinando un pouco este descontento na rúa, pois que ao final pois que se decanta non polas opcións tradicionais, senón por aquelas opcións que lle poden dar unha resposta pois un pouco máis bronca ou máis activa ou máis rápida en canto ás súas reivindicacións, non? E parece que Ague quere representar un pouco o descontento da rúa, non? Que se traduce en bronca permanente e insulto no Parlamento. Eso, ao final, o que está pois un pouco afectando é a propia institución parlamentaria, non? Porque se os parlamentarios se faltan ao respeto, pois a xente non poden pedir que a cidadanía lle teña respeto, non? Evidentemente, este tipo de actuacións, aínda que son provocadas por un sector moi concreto do Parlamento, ao final sucede que hai provocacións
todos somos personas, todos somos humanos, e moi probablemente nas provocacións poidan caer outros parlamentarios. Evidentemente, pois, a situación parlamentaria é unha situación moi marcada que vai a continuar polos próximos 3 anos, non? Unha tónica de bronca, de estrategia un pouco callejera no propio Parlamento de Galicia. Evidentemente, creo que o problema no que está sumido algún grupo parlamentario é que Beiras pode chegar incluso a implosionar, non? E chegar a engullir aos outros formacións políticas que non se desmarquen a tempo desta estrategia, non? Eu creo que ao longo prazo, evidentemente as augas vanse calmar, moi probablemente, e os cidadáns o que están vendo é que mentras a crise avanza, o Parlamento está paralizado en este tipo de liortas que en nada resolven os problemas que agora mesmo son preocupación da opinión pública, dos veciños e veciñas de calquer localidade ou barrio. Brevemente, hoxe dicía Yolanda Díaz na sesión de control, dicía: diga vostede a verdade sobre a súa relación con Marcial Dorado. No voso caso, estades vos satisfeitos cas explicacións que deu ata agora o presidente da Xunta? Fai falta abondar nalgún detalle? Chega algo que xa che dixo aí que pasarse a páxina? A ver, como vedes? Rapidamente, Luís. Sí, é que eu non creo que o asunto sexa de tanta importancia, unha cousa que pasou hai case 20 anos, que sea de tanta importancia como para estar todos os días centrados en el e sin avanzar nada, porque eu creo que o presidente deu explicacións, houve un pleno monográfico para falar sobre ese asunto, se lle pediron máis documentación, entregou documentación, ou se explicaba que hai documentación que ou non existe ou non hai por que entregala, porque xa pasaron máis de 10 anos. Entonces, eu non sei se ao mellor se oculta algo, non sei, é que eso é imposible sabelo, pero eu creo que máis do que se falou deste tema, se preguntou, non sei en cantas xa preguntas en plenos como neste, e eu creo que xa non dá máis de sí, e se ten que dar algo máis de sí, pois planteese no outro ámbito, no judicial, se é que hai algo, pero eu creo que isto xa non dá máis de sí, nin creo que xa teña máis interés para a sociedade afondar máis nesto, cando parece ser que non hai, que se lle dá un documento que non é exactamente o que pediu. Eu non sei se eso pode dar algún tipo de luz. Teño a sensación de que non, claro, como non o sabemos, pero eu creo que non. Eu creo que agora xa, digamos, sobra, pasemos, e se hai algo máis, bueno, pois presento unha denuncia e diante do xuiz vai ter que, se é que o admiten a trámite, vai ter que contar todos. Eu non vexo outra saída, non? A ver, Javier e Marisa. Javier, ti? Bueno, a verdade é que aí eu disinto un pouco, non? Creo que ir polo libro da lei e dicir, bueno, como non me obligan a entregar unha serie de documentación, eu creo que se non hai nada que ocultar, non hai nada que ocultar, é mellor entregalo porque senón vai haber unha sombra de dúbida que vai aproveitar a oposición justamente para enredar novamente con este asunto. É dicir, pero existe esa. Bueno, non sei se isto é así ou non é así. Claro, eso habería que sabelo, non? De alguma maneira, tería que haber un órgano na administración que dixera, pois, hai ou non hai este documento, existe ou non existe, responde a estas características ou estas outras, non? Quizáis o máis provitoso para a cidadanía e mesmo para os parlamentarios sería que se puxeran de acordo para que de agora en adiante este tipo de cousas tiveran unha fórmula, un protocolo de resolución, é dicir, que non estiveran uns aos outros pois enredando continuamente, é que isto non é o que lle pedín, é que isto é que vostede ten que pedir desta maneira, non desta outra, é que é do ano 2003. Entonces, isto ao final o que arroxa sobre este tipo de asuntos é unha sombra de dúbida que non é nada recomendable nos momentos actuais, sobre todo porque a cidadanía non está en absoluto, digo eu, conforme coa actuación dos políticos en xeral, e o único que está redundando isto é que a cidadanía todavía pois teña menos credibilidade na clase política. Para min ese é o problema fundamental de que non ser transparentes dunha vez por todas, é dicir, acabar dunha vez con este asunto, non? Creo que o recorrido pode non marcar tanto a oposición como o goberno. Marisa. Sí, con respecto á entrada que daba Luís de que o asunto estaba morto dende o meu punto de vista, home, morto non está, é un asunto que desde o punto de vista estético é horroroso, eu creo que nunca se esquecerá, eu creo que iso queda na retina de todos os galegos e dos españois que se teñan dado de conta. Ainda con todo iso, o tono das conversas que se manteñen sobre este tema, eu creo que despista do tema central. O feito de que agora se lle estean a pedir ao presidente da Xunta uns papéis determinados, eu creo que foi el mesmo o que se meteu nese problema, porque
na súa comparecencia de xustificación no Parlamento de Galicia, el, se non recordo mal, dixo que a meirande parte dos contratos que se fixeran na Xunta de Galicia foron con estas empresas foron na etapa do bipartito. E foi entón cando Ague lle pregunta, pero de onde saca vostede eses números? Fágame as contas. E aparece con uns papeluchos ali dunha relación de gastos. Entón non pode facer esa afirmación se realmente os documentos non existen e non existen os contratos. O que están moi afeitos aos políticos en xeral e o presidente en particular é dar datos sen ter unha base demasiado fiable, polo menos que non sería fiable ante un tribunal. O mellor é para el que uns técnicos da unidade lle digan, mira, pois isto máis ou menos é así, pero se non tes a documentación, non teñas a valentía, entre comillas, de decir que hai uns volúmenes de contratación que responden a un goberno e outros inferiores que responden a outro, porque non o podes decir con esas garantías. Bueno, outro asunto do que se falaba no pleno de hoxe, unha cuestión da que tamén temos falado aquí xa nesta mesa, a reducción de deputados que propón o PPDG, que quere aprobar este ano dentro dunha reforma electoral máis ampla, pasaría a Cámara de 75 a 61 representantes. Hoxe dicía Feijóo, bueno, facía un chamamento ao PSDG, non, para falar desta cuestión e doutras, non, pero tamén desta, pero parece que a oposición, dende logo, non está polo labor, non, polo menos polo que vai dicindo. Eu pregunto vos se é oportuna esa proposta que fai o PPDG e que estaba, por suposto, como din os populares, incluída no seu programa electoral, que conta coa aval das urnas, din os populares. Supón un recorte da democracia, como di a oposición, sería moi arriscado, non quedaría ben que o PP aprobara en solitario? Como vedes? A ver, Javier, por exemplo. Bueno, a mí pareceme que reducir 14 diputados non significa recortar ninguna democracia, non? Que quere que lle diga, é dicir, a democracia non se mide en número de diputados, se mide según criterios ou variables de liberdade de todo tipo, non simplemente polo número de diputados. Por ter máis ou menos diputados non vamos a ter máis democracia ni máis calidade democrática. Neso non admite, creo eu, dende o meu humilde punto de vista, ningunha discusión. Logo que este xa o debate principal que require o estado de cousas actuais, bueno, pois eso é un pouco máis discutible. O tema da reducción de diputados é oportuno dende o punto de momento que foi un tema que quedou a última hora da legislatura anterior aparcado como consecuencia do anticipo das eleccións. E por eso eu creo que os políticos teñen que dar unha certa continuidade ás legislaturas e por eso se quedou aparcado tense que recoller. Pero creo que tampouco debe de ocupar demasiadas carillas de moitos diarios nin determinadas cabeceiras da información. É un tema importante porque se dixo aí. Creo que no que estamos de acordo todos é que sobran quizáis representacións públicas ou representacións políticas non só no Parlamento de Galicia, senón en moitos parlamentos españois, mesmo en algúns entidades locais, e creo que entra dentro de un proceso de reestructuración ou de fusión, se se quere falar nesos termos, pois da política en xeral. É dicir, digamos que temos unha clase política, por repetir este termo, pois un pouco sobredimensionada en España, e que isto vai un pouco na liña de tratar de reducir e dar un pouco de exemplo fronte a outras administracións, outro tipo de parlamentos, outro tipo de representacións, xa digo, tanto deputacións como Parlamento Español, parlamentos autonómicos ou entidades locais. Creo que os tiros van un pouco por aí, pero xa digo que tampouco este ten que ser, non se van a resolver os problemas de Galicia, os problemas de España pola reducción de deputados, nin siquiera pola reducción de un porcentaxe do sueldo. É dicir, é algo que axuda, pero non é unha solución. E digo, como empecéi, non hai recorte democrático por reducir 14 deputados aos galegos, poden estar perfectamente tranquilos. A profesora de marketing, isto véndese ben, a reducción de deputados? Eu creo que se vende ben, eu creo que precisamente o obxectivo debe ser ise, tanto no programa como agora, cando se saca a colación nestes momentos no que se está a barallar o problema do déficit das autonomías, e se saca este tema a colación, eu creo que por cuestións, por fins eminentemente políticos, non por fins de aforros orzamentarios, porque poucos aforros se consiguen. Eu, en principio, estou na liña que comentaba Javier, eu creo que as institucións teñen que reducirse na medida do posible, sempre mantendo a eficiencia, buscar a eficiencia máxima. En estes momentos hai que saber moi ben onde se utilizan os recursos e realmente as institucións deben ser máis baratas e moitas eu creo que agora mesmo están en entredito, non vou decir eu cales porque están na boca de todo o mundo en calquera cafetería, na rúa, e aquí mesmo temos falado diso.
Con respecto ao Parlamento, creo que cando a oposición di que é un recorte da democracia, non se refire que ao número de diputados, que haya máis diputados, máis democracia, non? É simpático decirlo así, a verdade, fíxome gracia, pero eu creo que o que está claro se elevamos ao absurdo. Eu estaba facendo aquí agora unhas contas cando escoitaba a Javier. Por que ese número de diputados? Ou por que cando se di que máis diputados, máis democracia? Imaginemos que houbera 10 diputados, desde 10 diputados sós. E que o 40% dos votos son do PP, 4 diputados. O 30% son do PSOE, 3 diputados. O 20% son do BNG, 2 diputados. E o resto están repartidos en menos do 5% de todos os demais. Pero as cotas non se fai así, Maris. Eso se van así, se fan Vostedes así. saben moi ben. No actual escenario tampouco, que está de aí que o Os deixaches porcentaxes, vostede, claro, é dicir, eso confunde un pouco porque os porcentaxes de asignación dos deputados non se fan así. Non, é que vou explicar como se así. fan. Isto sería nunha circunscripción. Nunha circunscripción se farían así. Cos votos restantes, os outros non acadan, se van repartindo polos que teñen máis porcentaxe. Eso que coñecemos como lei don, que todo o mundo fala dela, pero ninguén a entende. Eu sí a entendo. E sei que favorece, eso sí que o sabemos todos, aos partidos mayoritarios. Por lo tanto, canto máis restringimos o número de diputados, menos capacidade de representar aos partidos minoritarios. Entendo que eso é o que queren decir cando din que se restringe a democracia. Noutra liña, entendo que hai moitos lugares onde recortar. O señor Núñez Feijóo, se quere recortar, non ten máis que mirar para o equipo de asesores que ten as súas ordes ou na súa colaboración para ter moitos máis persoas que recortar que todo o equipo de diputados que vai suprimir no Parlamento. A ver, Luís. Se me permites, solamente unha cousa, a mí pareceme que o exemplo que puso Marisa é un exemplo un pouco tramposo, porque claro, está poñendo elevado extremo. No, está poñendo, claro, efectivamente, é un extremo, exemplo elevado extremo para que se entenda mellor, de diputados, primeiro que non é o caso. Ela está poñendo un caso de laboratorio, estamos falando dunha reducción de 14 deputados. E evidentemente hai moitos estudios, xa foron publicados en moitísimos medios de comunicación que dicen que os resultados son prácticamente os mismos, exactamente os mesmos. Mesmo, incluso, houve algún estudio que decía que o Partido Popular podría salir incluso perxudicado. Entonces, non me diga vostede que, claro, poñendo nesas... Incluso vostede, podemos reducir un pouco máis e poñer 5 diputados, incluso nesos casos, evidentemente, a situación sería outra. A lógica da reducción. A lógica da reducción está que cantos menos haya para repartir, a persoa conta máis. E en todo caso, non nos podemos partir en dous. E en todo caso, para eso está o Parlamento, para que se poñan de acordo e que pacten o número de diputados que se pode reducir. É dicir, o PP está facendo unha proposta de unha reducción de 14, pero non significa unha proposta pechada. Mira, supoño que será unha proposta aberta. Eu digo che máis, se me deixas, tal e como está o sistema, moi breve, tal e como está o sistema electoral, tal e como están as listas pechadas, eu creo que con que fora un de cada quen, cun porcentaxe de votos na man e dixera, eu voto 35% que si, outro que non, xa era suficiente, valían 3, 4 ou 5 os grupos que houbera, tal e como está o sistema, o que se valeran realmente as persoas que están, porque a xente votara as persoas e poidera decidir sobre a actuación das persoas, sería cando tería importancia ter unhas persoas determinadas e non un botoncito para marcar dende a propia sede do partido. A ver, Luís, que opinas? Sí, bueno, eu creo que o Partido Popular levou este tema ás eleccións, na súa campaña electoral, gañou, aí tuvo un referendo, non só por eso gañou, pero eso, entonces está obrigado a cumplilo, porque eu creo que hai promesas que se fan que son incumplibles, e non se poden cumplir, os estamos vendo desde que existe a democracia desde o ano 78, desde os 800.000 empregos que prometera Felipe González, que son cousas que se prometen e despois é imposible poder cumplirlas porque non está na vontade de un. Eso xa saben cando prometen, pero... Claro, no, pero e despois se volveu a caer nesa mesma promesa, que son promesas que non dependen de un poder cumplirlas, pero hai outras que sí. Unha delas, por poñer un exemplo, foi retirar as tropas de Irak, que o prometeron, e as traes, non pasa nada. Outra, pois, índonos a Estados Unidos, é pechar Guantánamo, que se podía pechar e non o pecharon. Pero bueno, e outra é esta, por exemplo, e vindo a esta, que sí se pode facer. E entonces, como se pode facer, hai na que facer, porque así o decidiron, digamos, os electores nos últimos comicios. Despois, 61 diputados entra dentro do que marca o estatuto, o sea, non é ninguna, chamábase antes pucheirazo, agora, entonces é legal, é tanto legal ter 60 como ter 80, entonces, pois nada que obxetar.
Despois, o aforro, home, non é moito aforro, pero é algo de aforro, e iso tamén o hai que ter en conta. E sobre todo é simbólico, pero é que tamén hai que facer xestos. Entón, eu por eso son partidario de que se faga e que se decida canto antes. E tiña razón, me parece que era Javier o que decía, que non é para estar todos os días sin titulares, ainda que a nos dá para falar moito deste asunto, pero non é o tema máis importante hoxe, pero eso non quere decir que non se poida facer, porque además eso é algo moi sinxelo de facer. Lóxicamente, eu creo que convén que se reúnan cos grupos para ver se chegan a ver como se fai ese reparto, agora por provincias, non? Porque eso eu creo que é o fundamental. Claro. Despois non só entra eso, entran outros aspectos nesta proposta, que é reducir tamén o período de campaña electoral, que a mí me parece moi ben. Hoxe unha semana é máis que suficiente polo tipo de campañas que se fan e polos medios. Pero esa campaña diaria, xa non hai campaña. Entón, se é diaria, e ter unha semana sola chegaría de campaña, tamén sería un aforro importante. Entón, eu creo que sí, que o deben aprobar canto antes, e non fai falta, o mellor que este de titulares abrindo periódicos todos os días. Nin fai falta tampouco que este a oposición apoiando tamén esa proposta, digo, porque non parece que se vai a dar ese consenso, non? Ou credes que sí? Sería conveniente que fora unha proposta unificada. Supoño que se mantén a representación que teñen, eu supoño que sí, o que pasa que o problema parece ser que ven dos porcentaxes das provincias, non? E a sobre-representación que algúns estiman na provincia de Ourense e na provincia de Lugo con respecto ao número de habitantes que teñen. Sí, ese é o tema. Sería moi recomendable que un xesto, neste caso do grupo mayoritario do PP, se convertira nun xesto de todo o Parlamento, non? Porque simbólicamente de cara á ciudadanía sería algo extremadamente positivo, non? Dar un exemplo de que están reducindo a representación parlamentaria. Pero bueno, xa se verá. Eu xa digo que esta é unha proposta, aí están para dialogar, aí están no Parlamento para dar exemplo e para chegar a un acordo. Eu creo que non van chegar a acordo. Seguramente que non. Que parece que non, por eso pregunto, non? Estou convencido que non vai haber acordo, pase o que pase. Ti estás moi negativo últimamente, pois. No, que va, non, eu son realista. Eu creo que a cuestión é se alguén quere sacar algo do cambio, é dicir, se quere quedar mellor representado no cambio, entón non se poderá negociar, porque ninguén quere perder, pero se manteñen o xogo de forzas que hai. Ainda que sexa de cara á galería, eu penso que a oposición debería entrar neste asunto e chegar a un acordo, lle beneficia extremadamente, senón vai a ser unha bandeira que vai a exhibir única e exclusivamente o Partido Popular. Reducense o número de empregados públicos, funcionarios, non? Pero bueno, está ben. Redúcense... A taxa de reposición implica reducción. Claro, é reducción. Reduciuse o número de membros dos executivos, da Xunta, de todos os gobernos. Sí, pero logo están en forma de asesores que non se sabe por onde saen, pero que son de repente 50... Eu creo que no conxunto reduciuse todo bastante. Outra reducción importante é a reducción de prazos da toma de posesión e de formación de goberno. É dicir, neste país tardan moitísimo en que, dende as eleccións, o traspaso de poderes tarda unha eternidade. Non sei por que non pode ser, non digo de un día para outro, pero hai que reducir esos prazos porque nesos momentos hai unha situación de interinidade, de falta de toma de decisións que perxudica moitísimo. Como o tempo que os políticos logo teñen, se son funcionarios para incorporarse aos seus postos de traballo, que teñen 3 ou 4 meses, me parece que son, de vacacións para incorporarse ao seu posto de traballo. Aqueles que son funcionarios. Aqueles que son funcionarios, por eso non vexo moi lóxico, mellor, pois vale, un mes para non entrar así de repente. Que yo digan Javier, non? Bueno, es que nunca me funda a profesión privada, es decir, sempre compatibilicei, pero se tivera que incorporarme, estaría que ser o día seguinte. Se ocupas un cargo público, na administración agora mesmo eres funcionario, te permiten unha temporalidade que eu creo que non teña moito sentido. Reducción, é a palabra de moda. Sí, pero reducción de verdade, non ser reducción só no que se ve, no pouquiño que se ve, senón reducción de verdade, eso se ve nas contas. Por certo, reducción sen extremismos, porque xa sabemos que España somos un país extremista, non? E mellor nos convertimos en... quedamos achicados. Ao final estamos reducindo no que é máis necesario e no que se ve e deixando o que é menos necesario e que está na sombra. Bueno, veremos en que queda esa reforma electoral, xa volveremos sobre no programa, facemos un pequeno descanso, collemos folgos e a volta seguimos analizando a actualidade con outros asuntos de interese. Comezamos falando do alcalde de Lugo, de López Orozco.